O que nunca se viu encima un billete falso, unha cousa, desde logo, tremenda. Oi, deixábamos aí a Fátima facendo as alfombras florais en Redondela, claro. Imos ver a ver como vai a cousa, porque agora xa está noutras historias, noutras tesituras, e aí xa estamos vendo que hai unha especie de relevo, espiño, das penlas, non? Aí temos as cativiñas, en riba das que se chaman burras, eu non lle quero insultar, Dios mío, pero chámaselles así, non? É a tradición, é a tradición. E parece que hai aí unha especie de relevo entre elas, non? Hai unha especie de relevo, falamos dunha das danzas de verdade máis bonitas do país, as penlas de Redondela e Fátima. Que fan exactamente hoxe aí con esas meniñas que xa vexo van preciosas, Pois si, non poden ir máis bonitas, pois xa está de saber. Elas son as penlas do ano pasado que lle van a dar o relevo a outras meniñas máis pequerrechinhas que veñen agora e van a facer un baile no que é unha das tradicións máis arraigadas e máis simbólicas daqui de Redondela, xa está de saber. Ademais, vai a pericia porque hai que estar aí aguantadas e ten o seu mérito. Está todo o mundo volcado e eu estou precisamente tamén falando aquí con Ainhoa, que foi penla. Hola, moi boa tarde, Ainhoa. Hola, moi buenas. E tiveches a sorte, porque é unha sorte, non, ser penla aquí en Redondela. É un honor para o povo. E canto tempo fai que ti foches penla? Que danzaches aí? Van facer 9 anos. 9 aniños, o sea, ti xa eres unha veterana. E como recordas ese momento que ahora estamos vendo simbolizado nestas meniñas que están aquí a danzar? Como recordas ese momento? Pois é un momento moi bonito ver a todo o mundo ver para ti mentras bailas. Non sei, eu tampouco me esperaba ver tanta xente e o povo chease. E cando estás do outro lado, cando eres a que vas a recibir ese testigo, como se vive? Bueno, pois igual, trache recordos. Nervios, imagino, non? Porque ao final é unha responsabilidade. Moito. Representas un pouco ao final. E a mamá, como se vive as mamás esta tradición? Ti foches penla? No, eu non fun penla, non. Encántame velas, pero eu non fun, non. Que significado ten este momento para Redondela? Pois a verdad que é un baile precioso, cos danzantes, cheo de emoción, é moi bonito, moi bonito. Oxe, é un acto simbólico no que se fai ese relevo, pero o día máis importante é mañá, non? E cando... Mañana é o gran día. Mañá é o gran día. É o gran día, mañá. É o desfile do Día do Corpus, é o día que hai o desfile polas alfombras florais, é o día no que tamén se danza. O domingo tamén se danza, pero o gran día é mañán. E ese día imagino que emocionadas. Moito. Non che vai a caer unha lagrimiña así cando vexas as novas cativas, porque dá gusto. Dá gusto, dá. Van como anxiños, non? Un poquinho, como é o traxe? Contanos como é o traxe que estamos vendo aí, que van a sair agora, que levan? Que leva ese traxe blanquiño que mismamente parecen anxos? Pois levas un corsé por debaixo que ten as dúas cordas, que é onde che agarran as burras, e logo ese vestidiño que, bueno... E as danzas, que tipo de danzas son? Como que tipo? Danzas. Música tradicional daqui de Redondela. Música de gaita tradicional, sí. E según a intensidade as nenas saben como teñen que mover as mans. Como as agarran, Fátima? Como que levan exactamente? E falamos das penlas, pero as que vai abaixo son as burras. As burras, que son as que teñen moita responsabilidade, porque as nenas van suxeitas por unhas, o que se dicía era, por unhas cordas que saen do corsé, nada máis. Efectivamente, compañeiro, ese é o que dicíamos antes, a pericia que teñen que ter para telas suxeitas desde esas cordas que van atadas ao corsé. A verdade é que hai ensaios. Hai ensaios, sí, ensayan durante 2 meses, 2 días a semana. Sí, o xoves e o sábado, cando foi ela. Ensayaban o xoves e o sábado. 1 hora e pico cada día. Pois nada, a seguir disfrutando tanto de hoxe como de todos os días, porque ata cando hai festa? Todo domingo, non? Ata domingo, sí. Xa tedes que damos por diante ainda uns días, hoxe temos verbena, a temperatura acompaña, así que creo que a festa da Coca vai ser inmellorable este ano. Inmellorable. Alfombras, que me di aquí a outra compañeira, si, temos un pouquiño de todo, xa vai ser unha xornada, compañeiros, de moito traballo, moitas grazas, e vai ser unha xornada moi emotiva, vemos aí esa hora, esa colocación desas as, e deixo-vos con elas porque a verdade que é un momento bonito. Mira que preciosidade e esa danza que dá gusto vela. Se non tiveste a oportunidade de verdade de ir de mañá a Redondela, que é unha maravilla. Nos marchamos xa.